Non hai ningunha conferencia programada para este mes, dixo a resabida de uniforme. O noso gozo nun pozo. Sandra dou volta para marchar e eu ia detrás cando vin na tenda de regalos un póster moi chulo dun cadro que pasara polas miñas mans había algún tempo. Chamoume a atención e fun ver canto custaba. Cando o tuvera original nas miñas mans non me parecera moita cousa, pero seguro que custaba unha pasta. Ia facer unha regla de 3 co custo do póster, aínda que non era unha conta moi exacta, a verdade. Sandra veu detrás en moito interese. O arte abstracto non era moito do seu gusto. Mentras cotilleábamos os precios, foiseme a orella unha conversa que estaban mantendo o dependente da tenda máis unha das azafatas. Tampouco era demasiado interesante. Falaban dunha cea a que deberan ir a noite anterior, e estaban rindo dun dos seus compañeiros que ao parecer ligara con alguén pouco fino no karaoke. Tiñano todo grabado no móvil e a canción soaba bastante penosa. O bo foi que mentras estaba mirando de reollo para intentar ver o vídeo da noite tola, pousei a miña sutil atención nunha correa que levaban as dúas ao pescozo e que acababa nunha tarxeta. E aínda máis, nun momento no que tiven que endereitar a vista para disimular porque se decataron de que había unha sombra fixa observándoos, dei ca conclusión, a través da cristaleira, que todos os do uniforme a levaban. A tarxeta era como esas? Preguntei a Sandra en voz baixa. Coma cal? Respondiu tamén en voz baixa. Coma que levan todas colgadas, dixen. Sandra dou voltas de redor, mirando sen centrarse, como se vise nada, que dicía na historia interminable. Joder, que non había máis que xente con tarxetas colgadas e a tía que non se empanaba. Tívenlle que dar un codazo sin sinalarlle co dedo a un que había no corredor do outro lado da cristaleira, que ia todo encombinado e que cando se decatou da xogada nos mirou con cara de actor de ollos azuis. E aí fun áxil. Sí, está mal que o diga eu, pero fun áxil de carallo. Total, que estiven áxil e medio me puxen tontita como se de verdade fose un actor de ollos azuis e como se ademais estivase ben bo, que o estaba. Aínda que noutras circunstancias non yo había deixar creer tan facilmente. Sandra quedou á marxe da xogada, como deixando a tola co seu tema, porque lle acababa de dicir que tomar algo con Ramón había un anaco e que pese a todo, aínda me chistaba algo. E ela, sendo como é, estaría pensando que a ver se me aclaraba dunha vez. Despois dun par de miradas e unha chamada polo pinganillo, o rapaz marchou. Seguino ca mirada para ver a onde ía, pero perdino. Xa estábamos saindo da tenda para pensar con calma cando o garda de seguridade nos interceptou. Tanto se nos notaba que andábamos a algo que non era. Están a chamando, dixo o garda sinalando detrás de min. Dei a volta e era o guapo de uniforme co seu sorriso de actor de ollos azuis, facéndome un aceno de que agardase por el. Agardei, e como non ia agardar? A un home así espero que faga falta. Diredes que xaxero, pero se o vise descamiñar a cámara lenta por aquel corredor de mármore encerado, comprenderíadesme. Chegou anda nós e convidounos a tomar algo na cafetería. Tan natural el. Xa che digo que tiña sorte de poder traballar nun sitio no que che permiten ir á cafetería de ligoteo en plena xornada laboral. Que conste que de camiño doume por pensar, igual que diante do garda de seguridade, que me cacharan. Pero pola alegría que falaba, ou moi ben disimulaba, ou realmente cría que eu bicaba o chan polo que pisaba. Non, ata aí non chegaba a súa agua pura. Tomamos algo. Sandra estaba ausente. A verdade é que cando algo non lle interesa, pois non lle interesa e punto. Imagino que estaría atendendo a algunha das súas dúbidas transcendentais. En todo caso, era o que tiña. Nunca se queixaba co de que aburrimento. Nin suspiraba exagerando, nin daba mostras de disgusto, só estaba ausente, o seu. O guapo contoume o estresante que era o seu traballo e que lle roubaba un tempo valiosísimo ao seu xefe para tomar algo comigo, porque el era así de valente e arriscado, porque a el, o xefe, dáballe o mesmo. Iso sí, cada 2 minutos miraba por riba de min con nerviosismo. Tamén me contou o supercomplicado que era organizar unha exposición e o exixente que eran os artistas. No que coincidín con el foi en que moitos vivían do conto. Pola brasa que me estaba dando, xa calculaba que para quitarlle a tarxeta do pescozo ia ter que emborrachalo. Afortunadamente pasaron 2 rapazas por ali e sinaláronlle o reloxo. Foi o que me salvou. Sacou a correa e deixou a tarxeta arriba da mesa. Botou un sorriso de alivio e púxose a facerlles monerías e as outras a facer o baile de Pulp Fiction. Comecei a pensar que o do vídeo do móvil da tenda de regalos era o de cara de actor de ollos azuis. Pero tamén, afortunadamente, mentras pensaba isto, botei a man a tarxeta. Tan rápida fun que nin Sandra saiu do trance. E, o mellor, nin o de cara de actor de ollos azuis tampouco. El estaba concentrado no baile, e pouco a pouco foron chegando máis de uniforme e uníronse ao musical. Despertei a Sandra dun codazo que me dixo que lle tiña o brazo cocido e fomos escorrendo entre o corpo de baile como poidemos. Na porta botamos a correr como as viñesen detrás de nós 4 inspectores de facenda e 2 de traballo.